A provincia contará co primeiro viveiro de empresas exclusivamente tecnolóxicas grazas ao convenio asinado esta semana pola Cámara de Comercio e a Deputación. Dase así resposta a unha demanda do sector e refórzase os viveiros da Forcam, da CEL e o Concello que están prácticamente cubertos. Ubicarase na capital, onde están afincados o 80% das empresas baseadas nas novas tecnoloxías e terá cabida para un mínimo de 10 iniciativas emprendedoras. A Cámara xa está a manter xestións con dúas delas. Os locais que a Cámara de Comercio ten no Pazo de Feiras e Congresos albergarán este viveiro especificamente tecnolóxico. O seu obxectivo é garantir a posta en marcha dos proxectos dos emprendedores, aforrándolles custes e favorecendo a creación de emprego, así como o desenvolvemento da economía lucense. Hoxe, as novas tecnoloxías, tal como dicía o presidente da Diputación, son presente e futuro. O futuro vai estar basado na empresa, vai estar basado en gran parte nas novas tecnoloxías, porque é o que se están desenrolando hoxe en día, é o que temos hoxe en todas partes, é que non podemos vivir separado disso, senón que o temos que acoller dentro da sociedade e darlle impulso. Dentro da aposta que a Deputación está a facer polas novas tecnoloxías, inclúese este convenio, aportando 180.000 euros para o acondicionamento dos locais. Poñer en valor, efectivamente, uns locales, ademais, onde se vai facer unha obra para poñer a disposición dos emprendedores, pensando que, como tamén creemos nós, as novas tecnoloxías é unha parte moi importante e unha parte que vai a pasar do desenvolvemento futuro de Lugo, pasa polas novas tecnoloxías. A Cámara xa está a manter contacto con dúas empresas, unha delas de fora de España. Hai unhas gestións bastante avanzadas para poder levar hacia esos locales que se van a preparar alguna empresa que levaría consigo creación de postos de traballo consigo tamén un desenrolo dunha empresa importante. Segundo o Instituto Nacional de Estatística, Lugo conta con máis de 100 empresas tecnolóxicas que dan traballo a 550 persoas. A súa facturación anual é de 60 millóns de euros, o que supón o 1% do Produto Interior Bruto da provincia. Precisamente, o 91% dos proxectos que nacen o abeiro de incubadoras empresariais continúan competindo no mercado máis aló dos 4 anos da súa estancia e fronte ao 50% das empresas que o fan sen o respaldo destes organismos. Así nace Redincuba, a rede de incubadoras de empresas tecnolóxicas e innovadoras que constituíron 8 entidades galegas e que xa contan con 341 proxectos de nova creación. O Concello de Lugo é a única entidade galega que participa na rede a través do seu viveiro, o CEINODUS. Álvaro veu no mundo da serigrafía unha idea de negocio innovadora baseada na fabricación de rotulación accesible para persoas invidentes e con deficiencias visuais. Esto es un ejemplo muy sencillo de una numeración de un hotel, por ejemplo, de una habitación de un hotel en el cual los números están en alto relieve, de manera que cualquier persona, esto situado en una posición vertical al lado de la puerta del hotel, puedan tener un acceso ergonómico al reconocimiento tanto de lo que es un número o un pictograma como para la escritura braille. Unha idea que comezou a materializar dende o pasado mes de xullo no viveiro municipal da capital baixo a firma de Gravados Bornei. La dificultad que hay en otros centros es que no tienen laboratorios o talleres en los que tú te puedas establecer. En este caso en Lugo sí lo hay, a través del CEINODUS. Con espírito emprendedor naceu tamén Lugalia, unha plataforma virtual de xestión turística e cultural creada no CEIP a través dunha acción formativa subvencionada polo Ministerio de Traballo. Daquela experiencia saiu un grupo de 6 xóvenes desempregados que lanzaron hai 6 meses o portal A un clic de Galicia, que está a recibir unhas 700 visitas ao día. Creemos que a un bajo coste tenemos unha opción de dinamizar a través de las redes sociales lo que es el contenido turístico y cultural de Galicia. En este caso, estamos empezando por Lugo, pero vamos a avanzar para el resto de las provincias gallegas. Un alto porcentaxe das empresas que pasaron polo centro municipal consolidáronse no mercado pasados 3 anos de estancia. Además, lo que buscamos es que los proyectos sean viables en el tiempo, ¿no? Es decir, que
Sí hay unos parámetros de viabilidad técnica, económica y financiera que tenemos en cuenta, pero también tenemos que ser capaces de ver que en el tiempo van a sobrevivir, es decir, que no van a estar aquí 3 años y que a los 3 años esos proyectos van a finalizar, ¿no? Ademais, o centro é un dos 8 viveros que participan na rede de incubadoras galegas, Rede Incuba, recén constituída e da que forman parte as universidades galegas e varias institucións, sendo Lugo o único concello galego en rede. É un bon camiño de traballar en común, de poñer en común o que sabemos e tamén, pois, de, entre todos, buscar novos vieiros pos emprendedores. Unha nova liña de cooperación para os emprendedores do centro lucense no que están instaladas unhas 15 empresas na actualidade. O 25 de novembro foi declarado Día Internacional contra a Violencia de Xénero no ano 1981, tras a celebración do primeiro encontro feminista de Latinoamérica e o Caribe celebrado en Bogotá. Dende entón, administracións públicas e organizacións de todo tipo organizan diversos actos para conmemorar a data e contribuir á sensibilización social. Este ano o Concello de Lugo centrou o seu programa na custodia compartida obrigatoria. A morte de mulleres víctimas de violencia de xénero segue a ser un dos problemas máis graves da nosa sociedade. O Concello de Lugo rendiulles homenaxe diante da Árbore da Vida. Cada familia, cada institución, cada comunidade, grande ou pequena, deben poñer todo esforzo en erradicar a violencia de xénero. Este ano a Concellería de Benestar Social e Igualdade organizou unha xornada adicada á custodia compartida obrigatoria. Por detrás levan algunhas situacións de violencia, leva situacións de abusos sexuais e, bueno, pois eso é o que tratamos de dilucidar e visualizar pois a través de expertos e expertas. O programa conmemorativo do 25 de novembro incluiu un certame de fotografía e deseño gráfico do que saiu o cartel anunciador. As campañas de sensibilización, ou facer concursos, certámenes, bueno, pois sempre se chega máis á poboación. Está nas nosas mans, está nas túas mans, foi o lema da obra gañadora co título Mulleres Libres. Que estas mensaxes postas pola cidade pois é algo que nos fai reflexionar a moita xente. Que sempre habrá un home violento, se non se unha muller violenta, se non se fai desde pequeno. A educación é a base de todo, non encontro outro motivo para a represión non sirve. Ademais da sensibilización, a prevención a través da educación é un dos piares básicos para erradicar a violencia de xénero. Lugo acolleu esta semana o 12º ciclo de conferencias Luisa Sorey, que nesta ocasión xurou en torno á xestión forestal sostible. No acto de inauguración, a deputada de Medio Ambiente, Sonsoles López Izquierdo, destacou a aposta da Deputación por aproveitar o medio ambiente como oportunidade económica da provincia. Mostra do esforzo en prol do desenvolvemento sostible é o programa Lugo 2, que a Unión Europea revalidou con 6,5 millóns de euros. O Incio rinde esta fin de semana unha homenaxe ao médico Manuel Díaz González, o seu último alcalde republicano, que morreu asesinado en setembro de 1936. Coincidindo co 75 aniversario do seu pasamento, a corporación ofrecerá o domingo unha recepción aos familiares e inaugurará unha exposición de fotografías e documentos. Ás 12 descubrirás un busco no Parque Biosaudable de Cruz do Incio, e á 1 da tarde, un monolito no camiño no que foi asesinado por unha cuadrilla de falanxistas. A Oficina de Turismo de Meira organiza un ciclo de visitas teatralizadas para coñecer a historia da localidade e a do Monasterio de Santa María, fundado no século XII. Serán gratuitas e terán lugar os días 30 de novembro e 10 e 14 de decembro. Para poder participar é necesario anotarse como mínimo 5 días antes chamando ao Concello ou a través do seu correo electrónico. Remata novembro tapeando en Mondoñedo. Con este chamamento, a Asociación de Comerciantes da localidade anima a xente a participar no 5º concurso de tapas Cidade de Mondoñedo, que se celebra esta fin de semana, e no que participan máis de 14 estabelecementos hostaleiros. O xurado, composto por membros da Escola de Hostelería de Foz, premiará a mellor tapa tradicional, creativa e con mellor presentación. O prezo das tapas será de 1 euro. O Colexio Rosalía de Castro de Lugo acolle este domingo unha exposición micolóxica organizada pola Asociación Micolóxica Lucos e o Concello. Na mostra expoñeránse os diferentes fungos recollidos polos participantes nos cursos durante as súas saídas ao campo. O obxectivo é divulgar a gran variedade de cogumelos que hai no contorno da capital. A exposición estará aberta de 11:30 a 2 e de 3:30 a 8. A entrada será gratuita.